Vale, pois damos comenzo ao pleno a sesión extraordinaria de hoxe para co punto de día que é o sorteo para o nomeamento de presidentes e vogais das mesas electorais con motivo das eleccións ao Parlamento Galego no vindeiro día 12 de xullo. Ben, a Presidencia da Xunta de Galicia editou o decreto 72 de 18 de maio de 2020 polo que procede a convocatoria das eleccións ao Parlamento de Galicia o vindeiro 12 de xullo de 2020. O obxecto deste pleno é de consonte co disposto nos artigos 26 e 27 da Lei Orgánica de Réxime Electoral Xeral a formación das mesas electorais que actuarán ese día. E como saben, empregamos dende hai tempo un programa que nos proporciona a Deputación Provincial da Coruña, no que cargamos o censo electoral e realízase aleatoriamente o sorteo. Ademais das 9 persoas que temos que quitar, o sea, 3 por cada posto de presidente dos vogais, el programa saca automáticamente 7 suplentes máis por cargo, vale? Fora diso, a data de hoxe non nos fixo, vamos, foi máis que suficiente, pero como sempre recollemos a previsión de que se nos acabase esa lista sumaríamos o último elector 10 a su número e continuaríamos con esa lista, vale? Nestas eleccións é probable que teñamos que tirar dese modo, porque a parte das excusas legais, pois, bueno, na situación de emerxencia sanitaria na que todavía nos encontramos, pois hai unha serie de electores que bueno, que simplemente ya por estar no grupo vulnerable segurísimo, bueno, pois é motivo de excusa. E logo, antes de proceder, outro detalle máis, as particularidades destas eleccións é debido precisamente ao estado de emerxencia sanitaria que nos atopamos. A Xunta de Galicia ditou un decreto no que establece un protocolo de actuación tanto para a preparación das mesas electorais e dos colexios electorais como, bueno, de actuacións que hai que realizar en ese día. Dentro dos colexios electorais, estaba el envío dunha serie de coordinadores en materia de seguridade e saúde a cada un dos colexios electorais de Galicia para ver que posibilidades tiñan de poder aplicar en elas as medidas e garantías que establece ese protocolo en cales recomendaban que non. No noso caso, dos 9 colexios que temos, non houbo problema en 8 deles, pero en concreto na Escola de Carrio a coordinadora, a inspectora, recomendou que ao seu xuízo non debía de ser empregado como local electoral. Dado que nese día xa foi acompañada polo concelleiro e polo capataz, pois xa puido ir a ver a opción que sería a Senra, que, bueno, gracias a Dios o Concello dispón dun edificio que pode cumplir esas condicións. Ela xa emitiu informe sobre a Senra dicindo que efectivamente que a Senra cumpliría e recomendaba ese cambio. E todo isto, pois ela veu, estamos a falar de que veu a inspeccionalos o día 9, o día 10 nos enviou os informes, e o día 11, pois xa, bueno, telefónicamente o 10 xa non puiden conectar co INE, e o día 11 enviéilles un correo electrónico a instancias do INE preguntando cal sería a forma de facer o cambio. O INE al final nos contestou que debido a que recibe varias solicitudes del mesmo senso, que les non teñen problema sempre que se lles comunique o colexio electoral como máximo o día 16, porque xa é cando empezan a expedir as tarxetas electorais. En base a iso, e para que xa saísen hoxe, por resolución da alcaldía, se acordou xa ese cambio, vale? Baseado, evidentemente, nas recomendacións e por motivos de salud pública que son os máis importantes que pode haber nestes momentos. Entón, pois o que antes era como local electoral Escola de Carrio, pois agora vai a ser a Senra, e xa vai a sair así no sorteo, vale? Era para que constase esa aclaración. E agora, pois, adiante. Empezamos. Entonces, de todas as mesas, o sorteo completo. Claro, y vamos viendo una a una. Te pone eliminar ese completamente a composición que puedes ir a aceptar. Sí. Las vemos primero y después sí, aceptar.
Pero las veo yo, dale a aceptar. Aceptar. Aceptar, te las va confirmando una a una. Las hacemos todas y luego vamos a la 1A y las vemos y luego las imprimimos todas juntas mejor. Tú vas a empezar a todas y luego vuelves a la 1A. Para ver para la primera, vete a la 1A, no hay más, o sea, no, ahí dentro, a la izquierda. Pincha por aquí. Aí, ben, o presidente titular da mesa 1A, que é o Centro Sociocultural de Cangas, o de Ouces. Encéndelle entonces o micro. Presidente... É que mentres estaba despois. Que razón. Presidente titular María Concepción Cantal Fernández, primeiro vogal titular Noelia Becerra Quintás, e segundo vogal titular María, no sé, Castaño Hernández. No sé lo que puede ser, Gabriela, podría ser, no lo sé. María Castaño Fernández, lo veremos después. Vale, la 1-1B. Queréis lerlos todos? O... A mesa 1A, que é o Centro Social de Cangas, o sea, a mesa de Ouces. Ben, o 1-1B é a Escola de Fiobre, que Moruxo, o presidente titular María del Mar Rodríguez Guillemet, primeiro vogal titular Javier Ricardo González Souto e segundo vogal titular María Mercedes Abellón Recarei. A seguinte mesa... A 1-2-U, 1-2-U, que é Lubre. Sí, é a de Lubre, presidente titular María Isabel Patiño Salorio, primeiro vogal titular, Marta Martínez Guitián, e segundo vogal titular Marcos Fidalgo Mato. 2-1A, a Casa da Cultura, presidente titular María del Carmen Garma Castro, primeiro vogal titular María José Tellez Mosquera e segundo vogal titular Ricardo Costa Cambeiro. Ahora, la de Asenra. A 2-1B, que neste caso Neste será caso a xa é a Senra. Senra, presidente Pablo Cordonier Rodríguez, primeiro vocal titular Miguel Ángel Penas Prado, e segundo vocal titular María del Carmen Cortés Novo. A 3-1A, que é o Centro Social de Guísamo, Guísamo A, presidente titular Maricruz Fraga Roade, primeiro vogal titular María José López Tabul e segundo vocal titular Jorge Amarante Rodríguez. Seguimos en Guísamo. Guísamo AB, presidente titular Ana María Mariño Míguez, primeiro vogal titular Pablo Santamaría Bellón e segundo vogal titular Natalia Teresa Pedre Fernández. Lembramos que estamos en emisión, Vale. Os comentarios os facemos despois. La C. Babío, presidente titular Belén Rodríguez Rodríguez, primeiro vogal titular María José López Gómez e segundo vogal titular Elizabeth Vázquez Suárez. Ahora Cortiñán, 3-2A, Cortiñán, presidente titular Juan Carlos Lata Morro, primeiro vogal Clara Gregorio de Cuenca e segundo vogal titular Marcos Platas Miramontes. ahora Bixoi. E por último, 3-2B, Bixoi, presidente titular Ariadna Paules Aldrei, primeiro vogal titular Paula Rei Pazos e segundo vogal titular Aldo Cebei García. Ben, e agora procedemos á impresión das mesas. Ben, recordo tamén que se algún destes titulares se vise excusado pola Xunta Electoral, non iríamos, non se iría pola orden esta de suplencias, senón que se iría ao listado de suplencias, quedando os que a día de hoxe están de suplentes xa como suplentes.